seu coche ven. Hey, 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 Nodi, Nodi, xa chega, hai que ven. Hey, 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 hey. Hey, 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 Nodi, Nodi, xusto aí o tres. Hey, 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 Nodi, Nodi, xa chega, hai que ven. E cantar, e pasalo ben, e rirse máis, xogando cos demais. Que ben! Nodi no país dos xoguetes. Bambi e o mando a distancia. Nodi, axúdame! Fixen a boa! Que lle pasou, señor Cambalexo? Oh, perdín o mando a distancia da amasadora de xelatina. E sen a amasadora non hai xelatina. E sen xelatina, a cunca de xelatina convértese nunha simple cunca. Non ten xelatina. Sí que é unha desfeita. Fuxica saberá como amañarlle a amasadora. Oh, adeus, Nodi! Oh, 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 como puido pasar? O señor Cambalexo perdeu o mando a distancia. Pois menos mal que precisamente hoxe acabo de rematar o meu mellor invento. Mira para aquí. Unha chave fixa? Como? Referíame a isto. Onde está? Lindy! Agora vou! Ai, está todo revolto, pero sei onde está exactamente cada cousa. Ou iso creo. Que andabas buscando? O meu supermando a distancia universal. Con el dou controlado calquera dispositivo ou trebello. Ves ese imán? É fantástico, Fuxicas. É o que necesita o señor Cambalexo para a amasadora. Pero aínda o rematei hoxe. Teño que probalo ben. Podo probalo eu e levarllo despois ao señor Cambalexo. Boa idea. Entre mentres vou ordenando o caos que hai no taller. Bambi, xa cheguei! É hora de xogarmos. Xogamos á pilla. Pilleite! Tócache a ti! ¡Qué divertido! Pero mira como deixamos a casa. Vai nos levar tempo a ordenala. Non sendo que... Funciona! Imos xogar a recoller. Ola, Fuxicas, son Nodi. O mando a distancia vai de maravilla. Vou no levar a cunca de xelatina. Ei!
Onde vai o mando de Fuxicas? Ai! Xa sei por que tolearon as cousas. Anda, Vampi, dame o mando. Vampi, non estamos xogando á pilla. Veña, burrón, sigue a Vampi. ¡Ay, ay! ¡Qué extraño! ¡Uy! ¡Uy! Pase vostede, señor Jumbo. Oh, non, rato de corda, por favor. Ti primeiro. Pero vostede é máis grande. Son máis grande, pero permítoche pasar primeiro. Ben, como queira. Un atasco de tráfico. Logo amañamos se cada un agarda a súa quenda. A porta do cárcere estrágase os semáforos. Tamén. Ai, que extraño. Perdoe, señor Plot, pero moveuse el só. ¡Qué extraño! Temos que recuperar o mando. Vampi, de onde sacaría o meu mando universal? Non te movas, Vampi. Faime o favor. Ai, non, Vampi! A modo, burrún, a modo. O meu control universal controlo todo. Incluso a mí. Desculpe, señor Escarabello. Déixame a mangueira. Nada, sigo sen ter xelatina. Non dou atopado o mando. Tranquilo, Vampi ten un mando a distancia que fai que funcione todo. A súa xelatina vai arranxar o problema. Atención! Axudádeme a facer que Vampi toque moitas veces o mando de Fuxicas. Chamade por el, que se volva tolo. Espero que funcione. ¡Veña, veña! ¡Vamos, Vampi! Amasadora, xa volve traballar. Vampi se
sente moito do mando a distancia, Fuxicas. Se cadra é moito máis seguro que cada cousa teña o seu propio mando, así é todo. Aí dentro está moi seguro, aínda que pegañento. Creo que xa o podemos sacar sen perigo. Como esperaba que dixeses iso, trouxen un pouco de xeado. Xeado. Ten unha pinta moi boa.